Que tal, como estades? Neste oitavo capítulo, a ferida aberta no 36 trasládase a Coruña, unha cidade na que a legalidade republicana foi aplastada con extrema violencia tras a sublevación militar. En apenas 5 días, a urbe quedou baixo control dos golpistas. Eu creo que non estiveron á altura, porque eles tienen constancia de que había preparativos dun golpe militar e eles deberon pensar que era como a Sanjurjada ou unha cousa así moito máis localizada e moito máis sinxela de combater. E ao cabo non era así. Comezou entón a represión. Os sublevados descabezaron o poder político asasinando o gobernador, o alcalde, varios dos concelleiros e o presidente da Deputación e iniciaron unha cacería co obxectivo de sementar o terror entre a cidadanía. Maruxa Seijas, que xa cumpriu os 100 anos, tiña 11 no momento da sublevación. O seu tío foi executado, a súa tía levaron a presa e tardaron meses en contarlle a sorte que correra o marido. A sacaron da cárcel, levaron ao cementerio sobre as 12 xa da noite. Abriron a porta, meteron adentro cunha silla diante dunha sepultura. Vele a su marido e lo tiene. E pecharon a porta e deixaron sola hasta a madrugada. Volveron a abrir a porta e levaron para a cárcel. Nos próximos minutos coñeceremos a historia de Maruxa e contaremos vos tamén un dos episodios máis tráxicos que viviu a cidade durante aqueles anos da guerra, a fuxida frustrada do Portiño. Era un rapaz da época daquela, 1937, imagina, que visto como iba a cousa, intentaron escapar para Asturias. En o Portiño colleron un barco, pero escolleron nada máis. Lo cogieron, lo metieron en la cárcel y mi madre nos contaba que era duro, pues porque él decía que no se quería morir y que no se quería morir y que no se quería morir. Y lo fusilaron en el 37, tenía 19 años. Aquela fuxida fallida custoulle a vida a 19 mozos da Coruña. 3 morreron afogados e os outros 16 foron cruelmente executados. Os seus restos foron conducidos ao cemiterio de Santo Amaro, onde o investigador Rubén Centeno localizou ata 272 fosas clandestinas. Non pode ser que en pleno 2025 na cidade da Coruña haxa unhas sepulturas clandestinas con 300 persoas e que a sociedade o ignore. O cemiterio de Santo Amaro e a península da Torre de Hércules son algúns dos espazos do terror na cidade da Coruña. O Concello pide agora que tanto a Torre como as casas Cornido e Casares sexan declaradas lugares da memoria. Moi preto da Torre, no vello cárcere, chegaron a vivir hacinados arredor de 500 reclusos. Antes de quitalos das celdas para leválos a Punta Herminia, chamaban os familiares máis cercanos, os irmáns ou muller ou esposas, para que se despedisen deles, non? El conta como o desgarro de aquela despedida pues, producía escalofríos, non? Na prisión da Coruña estivo presa durante case 5 meses Teresa Albajar, filla do político republicano César Albajar e da irmandiña e galeguista Amparo López Gin. Elena, a filla de Teresa, contounos o periplo que viviu a súa nai cando decidiu regresar a Coruña desde Barcelona unha vez perdida a guerra. Fueron siguiendo los pasos del gobierno, entonces de Soria fueron a Madrid, de Madrid a Valencia, de Valencia a Barcelona, y estaban en Barcelona cuando entraron las tropas de los mal llamados nacionales, bueno, de los sublevados, entraron y entonces mi madre para entonces tenía 17 años y parece ser que mi madre, según lo que yo tengo entendido, dijo marchaos, marchaos, marchaos. Mis abuelos marcharon, ya se quedó sola en Barcelona y creo que volvió en un tren envuelta en un capote de un soldado cuando pasaba el revisor. Ella, que tenía el pelo cortito, pues se envolvió en el capote y no se dieron cuenta y volvió a su casa. Y allí fue cuando la encarcelaron. Son algunhas das historias que vos temos preparadas neste capítulo 8 da ferida aberta no 36. Hoxe, co foco posto na represión sufrida na cidade da Coruña.
Pero antes, como sempre, repasamos os asuntos que marcaron a actualidade estes días. Imos xa coas novas da memoria. O Goberno pide máis colaboración entre as administracións para desenvolver políticas públicas de memoria. O secretario de Estado de Memoria Democrática insiste na necesidade de seguir investigando e continuar exhumando restos de represaliados que permanecen aínda sen identificar. Segundo Fernando Martínez, non se trata de abrir feridas do pasado, senón de axudar as familias das vítimas a poder pechalas case 90 anos despois. Siguen diciendo que no hay que reabrir heridas. Precisamente lo que hace la memoria democrática no es reabrir heridas, sino todo lo contrario, cerrarlas las que todavía están abiertas. Esas familias rotas tienen que dejar de estar rotas, hay que hacer el reconocimiento, la reparación y la democracia tiene que hacérselo. O PSOE cántabro investiga o ataque perpetrado contra a sede regional do partido durante un acto relacionado coa memoria democrática. Un encapuchado irrumpiu no lugar guindando 2 botellas con explosivos caseiros e provocou danos materiais, aínda que non persoais. O autor aínda non foi identificado. Fala o secretario xeral dos socialistas cántabros, Pedro Casares. Frente a los discursos del odio, frente a las amenazas, frente a los insultos y frente al grave paso que hemos visto ayer, frente a ataques vandálicos, violentos, frente a atentados contra las sedes del Partido Socialista, aquí vamos a estar los demócratas. No nos van a callar, no nos van a amedrentar. O Parlamento pide a Xunta que negocie a compra dos baixos da Rúa dos Olmos na Coruña, onde se atopan os murais deseñados por Urbano Lugrís. Nacionalistas e socialistas piden ao Goberno galego que os protexa e os manteña no lugar onde foron concebidos polo artista. O PP di que serán os técnicos os que determinen a mellor solución e carga contra o Concello da Coruña. Preocupación porque, insisto, esta é unha obra que foi creada ad hoc para ese espazo, para ese baixo, para ese entresollado, que, por lo tanto, estes frescos están adaptados, concebidos en función dos diferentes espazos. E sacalos dese entorno natural, pois significa, evidentemente, esa obra e descontextualizala. Creo que a necesidade que a Xunta de Galicia, como responsable de todo o patrimonio galego, poña interés en facer, garantizar que esas obras se manteñen e, lóxicamente, como decía a señora Queixas, os técnicos o que recomendan é que se manteñan en ese lugar. Entendemos que é un bon momento para sentarse a conversar e tender pontes entre administracións para buscar a mellor solución. Pero isto non pode facernos esquecer que o Goberno da Coruña, o Goberno da señora Inés Rei, que o BNG que promove esta iniciativa apoia incondicionalmente, non fixo absolutamente nada, non xa para protexer os murais, senón mesmo para que os murais quedaran na cidade. A Xunta promocionará o Ano Castelao por América e Europa. Segundo o Goberno galego, trátase de abordar a vida e obra do artista desde diferentes perspectivas e propostas. A programación presentouse na Casa de Galicia de Nova York e viaxará polos Estados Unidos, o Brasil, a Arxentina, Alemanha ou Hungría. En Bos Aires, un roteiro percorrerá os lugares que marcaron a biografía de Castelao. Por certo, co gallo do Ano Castelao, hoxe falaremos de Viñetas do Atlántico, que este verán prestará unha atención especial ao autor de cousas. De momento, o seu retrato aparece no cartel oficial da feira. O ilustrador é Rubén Rial. Para a xente que quere empezar a informarse sobre o arte galego, creo que Castelao é un dos puntos de partida para todos. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. Axiña que se tivo na Coruña a primeira noticia dun intento de sublevación militar en África, soaron as buguinas de todos os barcos atragados no porto, difundindo alarma. A poboación indignada preparouse para defender a República contra calquera ameaza. Cando saín á rúa advertín grande efervescencia en numerosos grupos de obreiros que se estacionaban nos arredores do goberno civil. Vin fixar nas paredes os pasquís. No ano 1938, en plena Guerra Civil, un autor descoñecido, seguramente Luis Seoane, publicaba O que fixeron en Galicia, un libro construído a partir de testemuños que relatan a barbarie cometida polos fascistas tras o golpe militar. Queremos situarnos agora na Coruña de 1936 para revivir aqueles momentos e facémolo coa axuda do investigador Eliseo Fernández. Na cidade da Coruña todo o mundo máis ou menos estaba sobre aviso.
había unha alerta, o que pasa é que non había preparativos por parte das autoridades a hora de, por exemplo, algo tan importante como repartir armas, porque ao cabo na cidade da Coruña había unha guarnición militar con experiencia tamén de combate nas guerras de África e ben armada, e contra iso vale que houve un mitin na Praza de Touros, toda a sociedade civil organizouse a través do movimento obreiro, os partidos de esquerda, e estaban todo o mundo buscando armas, pero non houve forma de conseguilas, e a resistencia que houve foi no goberno civil, onde resistiron as poucas forzas leais, e entón a derrota era, digamos, estaba cantada, en que por algún tempo, cando chegaron mineiros á zona de Lousame, pois se puido casi recuperar parte da cidade da Coruña para a República. O que pasa que tamén a dinamita esgotouse, e cando se esgotou a dinamita dos mineiros, todo o mundo xa saiu en desandada. Moito se ten escrito sobre o que estás comentando, non, sobre esa capacidade de resposta das autoridades republicanas naquel momento fronte aos golpistas. Tamén se falou moito sobre o papel que xogou Casares Quiroga, que estaba fronte da presidencia do Consello de Ministros. Eliseo, estiveron a altura, minusvaloraron o alcance da sublevación? Claro, eu creo que non estiveron a altura, porque eles tienen constancia de que había preparativos dun golpe militar, e eles deberon pensar que era como a Sanjurjada, ou unha cousa así moito máis localizada e moito máis sinxela de combater. E ao cabo non era así, e eles, digamos, disponían de forzas en sentido humano, a través do movimento obreiro, sobre todo, pero non foron que aproveitarlos, en parte, sobre todo, en algunhas zonas, porque tiñan tamén medo de que eso significase un cambio máis global de tipo revolucionario, como finalmente aconteceu en Barcelona. En La Coruña xa non puido pasar nada parecida. Non sei se pode falar dun perfil de vítimas, falo de ocupación, filiación, idade. Quen foron os primeiros obxectivos dos golpistas? Ou houve un pouco de todo? Claro, houve un pouco de todo. Un traballo que fixemos con Dionisio Pereira e Víctor Oia, falábamos dunha componente de clase, de como as clases traballadoras e organizadas eran evidentemente o albo da represión en zonas como, por exemplo, na cidade da Coruña, na que había un sindicalismo organizado moi potente e moi combativo, porque a represión tiña varias facianas, non? Tamén se dirixiu evidentemente contra os cargos públicos da cidade e de toda a zona que estaban no momento ocupando responsabilidades, pero tamén era, digamos, afectaba a xente que se enfrontou aos militares na rúa e que foi detido por iso, xente que quedou ferida, xente que tiña tamén responsabilidades sindicais. Foron toda unha serie de perfis que foron perseguindo, non? Un pouco a veces a idea que hai de que a represión foi arbitraria. Era en parte arbitraria porque querían que fora arbitraria porque me querían meter medo a todo o mundo, pero tamén en momentos era como quirúrxica, non? Porque afectaba a xente que era moi significada, que tiña capacidade, digamos, de atraer a xente e de significar unha oposición ao réxime que se estaba instaurando. E o que estaba claro é que os represores quixeron desde o primeiro momento descabezar o poder político, executando alcaldes, gobernadores, deputados e todos aqueles que se implicaran na fronte popular e na campaña do estatuto, non? Sí, evidentemente era un pouco un dos perfis que eles buscaban, non? Descabezar a toda a xente que ocupara cargos políticos e que tamén tiña cargos de relevo en partidos e sindicatos. Era, digamos, ese objetivo porque eles, a represión do golpe militar ten, digamos, unha misión a curto prazo, que pacificar unha retaguardia nunha guerra que se estaba dando, pero tamén se estaba vendo que o que eles querían era que non lles pasara como pasara coa ditadura de Primo de Rivera, que durou 6 ou 7 anos, pero cando Primo de Rivera caeu, chegou a dita blanda e chegou despois a República, e todo o movimento que había anteriormente renaceu. Entón eles xa querían, digamos, había unha previsión do que se chama estirpadera roja, de toda esa serie de chamamentos, acabar de vez con todo o que lles estaba molestando, que era o movimento obreiro, que era tamén o nacionalismo que se estaba dando nas nacionalidades históricas, e todo iso quixeron, de feito conseguiron rematar de vez con elo. E que sabemos sobre os represores? Quen foron os perseguidores nesta área en concreto? Hai un perfil que eu creo que
claro, e para min é moi importante que o da Guerra Civil. Os militares estaban facendo a guerra, volcaban, digamos, o seu esforzo nese esforzo de guerra. Os tribunais militares eran lentos, tiñan unha serie de procedimentos, aínda que se saltaron moitos e que tramitaban moitísimas cosas de urxencia, pero non servían para o que eles querían nese momento, digamos, o poder que se estaba instituindo o goberno de Franco. O que querían era unha represión que fora moi forte e que fose moi significativa contra todo o mundo. Entón, aí a Guerra Civil xoga un papel importante, que a través dela articúlase o que é a represión. Fálase moito da falange, pero na miña opinión a importancia da falange é relativa, porque sempre, ou case sempre, cando os falangistas actuaban sempre con mandos e con forzas da Garda Civil. Eran forzas combinadas en que as milicias, Falange ou Caballeros de la Coruña, na cidade da Coruña, outras milicias dese estilo, eran como auxiliares. Estaban armados pola Garda Civil ou polo Exército, xogaban un papel auxiliar, pero que marcaba un pouco, digamos, os obxectivos. Era a Garda Civil ou os militares cando mellor tiñan algún interese especial en algún tipo de figuras ou en algún tipo de perfil. Neste contexto, algúns optaron por fuxir por mar cara a territorio republicano. Só na Coruña producíronse unha vintena de evasións deste tipo durante a guerra. 13 delas foron exitosas, como a da Libertaria, por exemplo, que propiciou a saída cara Asturias de 23 militantes de esquerda, a maioría afiliados da CNT, desde o Peirao coruñés das Xubias un 5 de xaneiro de 1937. Outras, como a fuxida frustrada do Portiño, remataron en traxedia. Sí, é un dos episodios de algo que se estaba dando, deus en toda a costa galega, pero na Coruña con moita forza, porque había un sindicalismo pesqueiro moi forte e había xente organizada que sobrevivira ao golpe militar, non fora represaliada inmediatamente, e cartellan a resistencia e intentan organizar fuxidas como a da Libertaria e algunhas outras que se fixeron antes e despois. Por exemplo, o Sagrado Corazón de Jesús, creo que foi en outubro do 36, tamén chegou a Asturias. Eles o que están organizando fuxidas cara a zona republicana. E aí dáse o caso do Portiño, que é unha tentativa de organizar unha saída a través de 2 barcos que iban sair a faenar desde o porto da Coruña. Neses 2 barcos había militantes de esquerda que tiñen a idea de tomar o barco cando estivera saindo da ría, e entón irían á zona do Portiño a recoller ali a unha serie de xente que estaba avisada de que iban a ir recollelos. O que pasa é que o plano frustrouse polas 2 bandas. Por unha parte, os que estaban nos barcos viron movimentos sospeitosos no porto e pensaron que podían ser interceptados, que había sospeitas de que podían actuar, e entón desistiron de coller os barcos. E por outra banda, os que iban cara ao Portiño, parece que alguén se despistou, foi dar a unha casa, o dono alertouse con tan mala sorte que tiña posibilidade de avisar ás forzas militares que había no Monte de San Pedro, avisounos, e entón por esa parte tamén as forzas da orden chegaron á zona do Portiño e ali detiveron algunha xente, outra xente tivo que tirarse ao mar. Houve un enfrentamento con disparos e houve xente que chegou case que nadando, tirando cara a zona de Arteixo, que foi algo espectacular. Está moi ben contado por Antón Patiño no seu libro de Memoria de Ferro. Arredor dun 100 de persoas puideron ter participado nesta fuxida. Polo menos 3 morreron afogados. Dos 27 detidos, 16 foron executados, 15 na mañá do 9 de outubro do 37, no coñecido como Campo da Rata. Xente que non se lle coñecía unha militancia sindical forte. Algúns deles únicamente querían marchar porque non eran partidarios do golpe militar e querían librarse de ter que ir á guerra. Pois xente moi nova, xente con pouca responsabilidade digamos, sindical ou política, pois foron asesinados
tentar participar nunha fuxida. Non é que enfrontaran as forzas da orden, nin foi que estiveran na resistencia militar, que algúns deles sí que estarían, senón simplemente por querer fuxir. E só por iso xa foron xulgados nun consello de guerra por adhesión á rebelión, delitos destes, condenados a morte e executados. A fuxida frustrada do Portiño abriu unha ferida enorme entre os familiares das vítimas, como Federico Rivadulla Rivero, Iquiño, un mozo de 19 anos sindicalista e militante das Xuventudes Socialistas, ou Ramón González Canosa, militante da CNT e vencellado sindicato de gaseoseiros e cervexeiros. Fernando Seijas, pola contra, conseguiu salvarse. Os perseguidores non foron quen de identificalo. Repasamos as súas historias coa axuda de Marga Tarrío, Suso Serantes e Maruxa Seijas, curmá, sobriño neto e irmá de Iquiño, Ramón e Fernando. Iquiño, yo creo que era de las Juventudes Socialistas, en enero de 1918. Y yo creo que su oficio que tenía en aquel momento pues era panadero, trabajaba en una panadería. Pues junto con otra gente pues quiso escapar porque al entrar en Coruña los nacionales pues él no quería luchar en el bando nacional. Y entonces pues fue cuando prepararon pues una huida desde aquí, desde Coruña, desde el Portiño, pues para que lo recogiera algún barco y irse a Francia. Pero los cogieron. Lo cogieron, lo metieron en la cárcel y lo fusilaron en el 37. Tenía 19 años. Era un rapaz da época daquela, 1937, imagina, que visto como iba a cousa, intentaron escapar para Asturias. En o Portiño colleron un barco, pero os colleron nada máis. Eu tuve un irmán que escapaba polo Portiño, que estuvo escapado, escondido, que é Fernando, non o mataron, pero porque escapou a nado do Portiño polo Monte de Bens para a casa, entrou polo patio, todo cheo de espiñas aos pés, porque supo nadar. Pero aquí no Montiño hubo un jaleo terrible. Falange, Guardia Civil, policías, que escolleron a todos 5 lanchas que escapaban para fora por ruxos. Xa os nosos ollos non ven os vosos ollos chorar, porque nos vamos para moi lonxe, para onde non se volve máis. Noites claras que recordarnos para nós xa non volverán. No mellor da nosa vida, cando a ilusión era máis forte, condenáronnos a morte de maneira peregrina, sin pensar solo un instante que hai unha xusticia divina. Adiós, que xa nos veremos, xa vos temos que deixar, e non choredes aos presos que tiveron que marchar. Con vos neste mundo deixamos quedar o noso cariño e o noso lar. Este é un fragmento dun poema escrito por Iquiño no cárcere da Coruña tan só 2 días antes do seu fusilamento. Nos 7 meses nos que permaneceu en prisión, a anguria foise apoderando deste rapaz de 19 anos e tamén dos seus familiares que se achagaban ata o penal para despedirse del. Mi abuela pues llevaba a sus hijos, que eran primos de él, claro, pues los llevaba a verlo a la cárcel. Mi abuela quería que se despidieran de él y que lo vieran. Y, por ejemplo, mi madre, que tenía en ese momento, cuando lo iba a ver a la cárcel, 12 años. O sea, era una niña muy pequeña. Y mi madre nos contaba que era duro, pues porque él decía que no se quería morir y que no se quería morir y que no se quería morir. Eran igual que meu avó, eran republicanos, non lles gustaba o que parecía que viña, non? Entonces intentaron escapar para a parte que creían máis segura. Pero bueno, as cousas pasaron como pasaron naquela época. Os que collían, se sabes, pasaban por as armas e vía. Os fusilaron xa seguidas, sin xuicio, sin nada. Apareceu en Vilaboa 3 da Silva, un de 23, el e Fernando Pombo, outro, de 20.
Aí se apareceron na cuneta detrás da muralla do cementerio de Vilaboa, mortos, os trexos. Mis tíos, los hermanos de mi madre, eran de la misma edad que él, prácticamente, uno igual, otro un año así menor. Y parece ser que aquel día fue terrible en casa de mi abuela. Aquel día, creo que los chillidos, pues de ellos, de todos, vamos, creo que fue un día horroroso en casa de mi abuela, pues por el impacto que tuvo. Y eso es lo que nos transmitieron a nosotros. En casa de mi abuela se conservó siempre el recuerdo de Federico como el de una injusticia terrible que les había afectado a todos. Era un rapaz aí, simplemente que tiñan ideas republicanas e intentaron escapar. Estaban vindo o que estaba pasando, de que desaparecía xente, que non sei canto, e intentaron fusil a ver se conseguían escapar, pero escolleron, nada máis. El padre también intentó huir a Francia en el año 37. Y entonces él sí que lo consiguió y marchó en un pesquero junto con otra persona. En un pesquero francés consiguieron llegar a Francia. Parece que en Francia los volvieron otra vez a enviar a España, pero ya a la zona de Barcelona, Valencia, que era zona todavía republicana. Y él estuvo trabajando de vigilante. En algunos momentos pone vigilante, en otros pone capataz en los documentos. En un campo donde estaban detenidos, pues, franquistas. Era el campo de trabajo de Albatera. Pero bueno, una vez que los nacionales ganaron la guerra, pues entonces a Federico lo detuvieron. Y por el motivo de estar ahí de capitán, le metieron 30 años. Y entonces estuvo en Cantabria, en la cárcel del Dueso. Estuvo allí, le hicieron un consejo de guerra y por rebelión militar, pues le metieron 30 años. Después hubo un indulto en el año 45 y él, como no era un indulto que decían que libraban a los presos que no tuvieran delitos de sangre y tal, pues él recurrió ahí y entonces lo soltaron. Lo soltaron, pero no lo dejaron volver aquí en principio. Y claro, para que lo indultaran, pues era un poco reconocimiento de que él, en la vida se iba a meter en ningún tipo de follón, porque a partir de ese momento le caería no solo la pena pendiente, sino que se la aumentaría. Así transcorreu a vida de Federico Rivadulla Gómez, o pai de Iquiño, unha das vítimas da fuxida frustrada do Portiño. Unha fuxida frustrada que se suma ao arredor de 70 evasións rexistradas durante a guerra por todo o litoral galego e organizadas, Eliseo, desde os sindicatos. Claro, aí había... hai que ter en conta que o sindicalismo pesqueiro estaba moi organizado en toda a costa galega, prácticamente todos os portos contaban con sindicatos e con militantes da CNT, que era a organización mayoritaria. Entón, o que se deu é que non, a represión non puido con todos, moitos tiveron que agacharse porque foran responsables sindicais, outros porque participaron na resistencia, pero, sen embargo, moitos outros quedaron e seguiron faenando, traballando normalmente, en a que tamén se fixo limpeza nas tripulacións a medida que foron dándose esas fuxidas. Entón, o caso é que eles, a través de, da rede de contactos que mantiñan, foron incluso localizando xente que estaba fuxida, sabían onde estaban, foron dándolle aviso de que en tal data podía haber tal fuxida, por exemplo, no Porto das Xubias, na fuxida libertaria, lles dixeran que foran hasta ali a un galpón que había, onde había un vigilante que era tamén, estaba implicado na fuxida, que lles deu acollida pola noite, e ao día seguinte saliron nese barco e chegaron a Asturias. E un pouco foi sempre así. A figura quizás relevante, houve varios, non? Pero é a de Manuel Montes, que podía ter marchado probablemente das fuxidas nas que participou como organizador, pero se quedou e máis me parece que foi en marzo do 38
pois ao final foi detido el co seu fillo e foron os dous asesinados por guerra civil e ainda hoxe os seus cadáveres non se sabe o que foi deles. Pasaron case 90 anos desde o inicio da guerra. Crees que a todas estas persoas que conseguiron permanecer na resistencia se lles fixo xustiza e están colocadas no lugar que a historia merece? Creo que se fixeron cousas por lembralos, pero a nivel institucional probablemente non se fixo abondo, non? Houbo creo que unha tentativa tamén a mellor de lembrar algúns persoeiros, xente moi destacada, pero creo que houve xente desde posicións máis humildes que participaron na resistencia, que participaron na organización de fuxidas e non foron recoñecidas institucionalmente como debían. A súa historia é coñecida, pero en determinados círculos, non é unha historia que coñece a todo o mundo, nin que se lembre tampouco no Rueiro, por exemplo, nin que se lembre a outros niveis que se fagan exposicións ou calquera tipo de acto de divulgación. Únicamente o movimento memorialístico pois é o que está dando algúns pasos para iso, pero tamén a forza del máis ben pequena. Pois Eliseo Fernández, moitas grazas polas túas aportacións e por compartilas con nos aquí na Fría Aberta no 36. Unha aperta. Unha aperta. Foron uns anos difíciles, anos de persecucións, de represión, de depuracións e de racionamento, pero tamén anos de resistencia, de valentía e de dignidade. Sábeo ben Maruxa Seijas, do barrio da Silva. Aos seus 100 anos, Maruxa é a memoria viva da cidade da Coruña. Era unha meniña cando se declarou a República e tiña 11 anos cando estourou a guerra. Os fascistas prenderon a un dos seus tíos e executaron o pouco despois. A súa tía estivo tamén presa varios anos e un dos seus 8 irmáns. A outro condenaron á morte ata 2 veces e outro irmán, Fernando, conseguiu escapar dos fascistas e estivo agochado máis dun ano nunha boardilla tras a fuxida frustrada do Portiño. Maruxa, nomeada republicana de honra pola Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica da Coruña, bota a vista atrás na ferida aberta no 36. Eu recordo todo porque eu tiña 11 anos, era unha nena grandiña. Cando empezou o movimento foron polas armas os republicanos, os de izquierda, pero llelas iban a dar e non llelas deron, e como Franco era tan amigo de Hitler, lle deixou o camiño dos avións a Hitler. Hitler viñan a España cando lles daba gana, polo que quixeran, polo que lles dera gana. E daquela nos non tuvemos guerra, relativamente, pero tuvemos persecución os que fomos de izquierdas. Meu cuñado mataron os alemáns nun campo crematorio. Meu tío no campo da Rata o fusilaron. E non sabemos onde está enterrado. Minha tía tiña fonda na fonte de San Andrés, en frente de Cabaneras. E había, sempre tiña chea, pero había un valenciano, unha parexa, marido e muller, que lle viñan sempre, como eran de izquierdas, sempre viñan no veraninho parar aí a fonda de miña. E sempre, como estaba xa a cousa revolucionada, xa había empezado a guerra, bueno, viñeron ese ano tamén e traían unha pistola e viñeron polo valenciano a fonda e o levaron e xa o mataron, xa non foi nin para Valencia. E resulta que lle quedou a pistola na habitación, na mexilla. E miña tía debe de ser que ao facer a limpieza a tendría visto ali varias veces. E se deu conta de que tendría a pistola ali, e lle dixo unha filla que era do meu tempo: Alicia, toma esta pistola, lle envolveu nunha servilleta, vete corriendo aí atrás a la Marina e tira este paquete lo máis lejos que puedas en alemán. E a nena foi, tiña 11 anos como eu, e tirou un paquete, a pistola. E cando lle pegaron a paliza ao valenciano, cantou, porque lle dixen, onde está a pistola, onde está a pistola? O pobre tuvo que cantar, e dixo que tiña o queixón na vexilla. Cando viñeron por ela, a pistola non estaba. E miña tía contou a verdade, que lle mandou tirar a nena no mar.
E de noite viñeron por miña tía a Guardia Civil, un cabo e un raso. E levaron a miña tía a buscar a pistola ao fondo do mar, aí a Marina. A meteron no mar e busca, miña tía para arriba e para baixo, que andou buscando a pistola. E eles andou con a pistola detrás de miña tía, empuxando-a para o mar. E cando xa tiña a aguinha polo pescozo, lle dixo o raso, era sargento, me parece, pero, hombre, sácala del mar, non ve que ella está ahogándose. Bueno, a meterlo na cárcel. E iso foi despois. Miña tía non paraba preguntar polo marido, que miña tía non sabía nada de que o marido xo habían matado. E mi marido, e colleron a miña tía, sacaron da cárcel, levaron ao cementerio sobre as 12 xa da noite, abriron a porta, meteron adentro cunha silla diante dunha sepultura, pecharon a porta, a cando marcharon aí quedas vele a su marido e lo tiene, e pecharon a porta e deixaron sola hasta a madrugada, ás 6 ou 7 da mañán, volveron a abrir a porta e levaron para a cárcel. Estuvo un ano e pico na cárcel, miña tía. Ela tamén se salvou porque ela era a cociñeira da casa dos Canalejo, do forno, que senón tamén a pasearían. Eu tuve un irmán que tuvo 2 penas de morte. Non chegou a matalo porque hubo indultos. E nos indultos a él tuvo suerte que foi salindo. Pero daquela xente tiña medo, que o tiñamos todos, eu tamén tuve medo. Na miña casa tamén hubo medo, que a mí a nos viñan a registrar a casa todas as madrugadas. Un día viña a falange, os falangistas que eran horribles, e outro día viña a Guardia Civil para coller a meus irmáns na casa. Pero meus irmáns un estaba casado, que era Fernando, e Argimiro xa non dormía na casa. Argimiro escapou por un muelle da Coruña. E o colleron alá en Asturias ou por alá. Estuvo no campo de concentración en Burgos. Pasamos moitas, non me sei que todo foi de color de rosas. Tuvemos no 40 non había telas nos comercios, o que non tiña tiña que andar ata vestido con sacos. No 41 fame a barrer, a todo meter. Estivemos 10 anos racionados de todo. Había terminado a guerra hacía 10 anos en toda a Europa, non había ración e nós ainda tiñamos a ración. Foi horrible, pero mire que unha guerra non é boa en ninguna parte. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. Durante aqueles primeiros compases da guerra, os fascistas foron a polas principais cabezas visibles da cidade. Detiveron e asasinaron o gobernador civil Pérez Carballo e a súa muller Juana Capdeville, que estaba embarazada, o alcalde, varios dos concelleiros e o presidente da Deputación, a líderes sindicais, a intelectuais ou pintores como Francisco Miguel ou Luis Guici ou o xornalista Víctor Casas. Todos foron pasados polo ferro ao pouco de producirse o alzamento. O investigador Luis Lamela leva case 40 anos mergullando en arquivos para documentar a memoria do acontecido tras o golpe do 36. Os primeiros que saíron á calle, os militares, e os primeiros que atacaron a legalidade republicana mediante cañonazos contra o goberno civil. Os republicanos intentaron atacar os militares que había, e máis a Guardia Civil que había salido á calle e intentaba controlar a cidade, pero tuveron pronto que retirarse os republicanos e deixar máis dos golpistas a cidade. En 5 días Galicia estaba xa controlada completamente polos sublevados.
Porque aí na cidade da Coruña hai unha serie de lugares do terror, por dicilo de alguna maneira, espazos onde adoitaban cometerse todas estas execucións, non? Falo, por exemplo, do Campo da Rata ou falo do propio cemiterio de Santo Amaro, non? Sí, os lugares máis simbólicos Punta Herminia, a península da Torre, non? Pero tamén hai que ter en conta que o arredor da Coruña levaron a xente que quitaban onde os tiñan presos do cuartel da Garda Civil, da antigua Casa do Pobo, que eran as checas que había na Coruña, do propio goberno civil, que tamén existía ali, ou crearon un tribunal invisible, non? Que quitaba sentencias de morte por medio de paseos, aqueles que consideraban de que non había que sometelos a ningún consello de guerra, pois xa os eliminaban por medio de paseos para que os militares estuvesen máis libres. E despois está o vello cárcere, non? Onde foron conducidas centos de persoas perseguidas polos fascistas, un lugar, non sei se estivo especialmente masificado durante a guerra e nos anos posteriores, Luís. Sí, había en determinados momentos había máis de 500 presos políticos, non? De aí tanto os quitaban unha vez que se celebraban os consellos de guerra, pois os quitaban da prisión, os trasladaban a Punta Herminia e ali os fusilaban, non? E despois os levaban, os seus corpos os levaban a San Amaro, ao cementerio de San Amaro, non? En fosas comuns, se enterraban en fosas comuns. Ademais de que esos que fusilaban en Punta Herminia, tamén hubo sacas da prisión en donde independientemente de que estuvesen sometidos a xusticia militar, pois os levaban fora da cidade, nos alrededores da cidade, como en Carral, como en Arteixo, como en Moleiros, como na Costa da Sal, en Aranga, pois os levaban e aí os mataban e os deixaban nos camiños, obligando despois aos nativos, aos habitantes das aldeas, que recollesen eses cadáveres e os enterrasen. Teño entendido que a situación era tal que as mulleres dos presos facían gardas ás portas da prisión pola noite para evitar que os homes, os fillos, os irmáns foran sacados precisamente para seren paseados. Era unha forma de presión, non? Sí, eso existiu tamén, pero tamén sufriron, digamos, ataques por parte da Garda Civil, non? Que non querían esas mostras de esa valentía de estar ás portas para de alguna forma controlar que non os quitasen e os matasen nun paseo, non? Pero sí que existiu, aunque non foi moito tempo, porque erradicaron esa forma de presión. E como erradicaron? Con palizas ás mulleres. As propias mulleres. Exactamente. Luís Lamela publicou ano pasado un libro onde se recollen as memorias dun destes presos recluídos no penal. Estamos falando de Domingo Quiroga Ríos, xornalista, experto en asuntos do mar, masón, republicano, detido en Vilagarcía en agosto do 36, non? Que podemos contar sobre Domingo Quiroga? Como acabou en prisión? Bueno, Domingo Quiroga militou en varios partidos políticos, empezando polo Partido Socialista, e despois, ao final dos anos da República, militaba en Unión Republicana. Él estaba destinado na Coruña como funcionario civil da Marina Mercante, pediu que o destinasen a Noia, non? Cando se alzaron os sublevados, ele se encontraba en Noia, pero seguiu,
presentouse no goberno civil, seguiu traballando, pero chegou un momento que o acusaron de ser membro da masonería, e por ese motivo de ser membro da masonería o apresaron e o encerraron na prisión provincial da Coruña. Estuvo 3 anos aí na prisión vivindo todo o dolor e o sufrimento que viu sufrir tamén os compañeiros, non? El en esas memorias pues vai contando paso a paso como os quitaban como funcionaban as celdas dos condenados a morte, como os quitaban, o sea, antes de quitarlos das celdas para leválos a Punta Herminia, chamaban os familiares máis cercanos, os pais, os irmáns ou muller ou esposas, para que se despedisen deles, non? El conta como o desgarro daquela despedida pues, producía escalofríos, non? E bueno, vai contando todo o que el pasou na prisión, que máis ou menos o que pasou tamén noutras prisións que había en Galicia, non? Que donde fueron a miles de republicanos e que a través do tempo pues, uns chegaron, como lle pasou a Domingo Quiroga, chegaron a salir en liberdade, entre comillas, porque a liberdade fora da prisión non era unha liberdade que fose real de palabra, non? E bueno, superaron eso e despois, en fin, deixaron un testimonio que é moi impresionante. Supoño que tamén relataría un pouco cales eran as condicións de vida, non? Dos presos, as condicións de salubridade, de hixiene. Sí, pois eso contaba de que, por exemplo, as celdas nas que eles estaban eran celdas para un preso. En esa época, en lugar de un preso en cada celda, cerraban a 9 ou 10 presos. De noites tiraban, o sea, cada un tiña o seu colchón facilitado polas súas familias, e utilizaban esos colchóns ao chegar a noite, alfombraban o suelo da celda con esos colchóns, e aí facíanlle sitio a aqueles presos tamén que non dispuñan dos colchóns. Había un váter para todos os presos, estaba o aire, o sea, estaba a vista de todos, e eles tuveron que acostumbrarse a facer as súas necesidades en vista de todos, o sea, cousas desas que eran humillacións e que vivía, que eu sentía moito. E que se viviron en outros puntos tamén de Galicia. E logo, cal era o trato que dispensaban as autoridades da prisión os internos que ali estaban? Según a versión, o sea, que conta Domingo Quiroga, os funcionarios de prisións os trataban ben. Había algunha excepción, ¿no? que se cedía con él en determinados momentos, pero normalmente o trato era bo. Non se queixa deso, a pesar de que unha das cousas que conta que cando ele entrou en prisión pois tiñan libros para poder, por exemplo, leer, non? Pero pouco a pouco lle empezaron a desaparecer, facer desaparecer e prohibir os libros, e esa era unha necesidade que eles sentían moito de poder ler algo que fose un prospecto de calquer un medicamento, pois o leían todo o mundo. Terrible. Luís Lamela, ademais, retrata os responsables dos crimes do franquismo noutro libro, En golpistas e en represores. Só falar dese traballo daría para un capítulo monográfico deste podcast, desde logo, pero por dar un par de apuntes, Luís, quen daba as ordes e quen as executaba aí na zona da Coruña? Bueno, vamos a ver. Os militares, por un lado,
mandaban deter aos obreiros e aos dirigentes republicanos e había un proceso que os levaría a un consello de guerra, non? En ese consello de guerra había condenas masivas a morte. No goberno civil por parte, o sea, ese por parte dos militares, pero no goberno civil estaba o que sería delegado de orden público ou gobernador civil, que era o que organizaba, digamos, a eliminación de xente republicana, de republicanos, de unha forma expeditiva, non? Unha patrulla da Guardia Civil, apoiado por falangistas, eran os que os quitaban das checas que se crearon, levaban a grupos de republicanos e se desfacían deles matándoos nas tapias dos cementerios ou nas cunetas. Eso eran as dúas formas oficiales. Que podía haber algún descontrolado que tamén matase, pero normalmente estaba organizado para que sea por parte dos militares con procesos e consellos de guerra e por parte das forzas de orden apoiados por falangistas a outra forma de eliminar os republicanos. Os falanxistas, teño entendido que cando estourou a guerra non estaban, digamos, moi desenvolvidos, pero pronto se organizaron, non? Vamos a ver, os falanxistas no ano 36 estaban medio descontrolados porque o goberno había ilegalizado a falanxe española, había ilegalizado, ¿no? Pero tan pronto se levantaron os militares, saliron á calle triunfaron. No momento de sair á calle xa se lle sumaron moitos falangistas, uns que estaban na cárcel, os que os deixaron en liberdade para que se sumasen a sublevación, e pronto a Garda Civil organizouse para que eses falangistas que estaban a favor do golpe de Estado se incorporasen aos equipos que tiña a Garda Civil para establecer o orden, entre comillas, o seu orden, pacificar o que as cidades, os povos, a Galicia en general, pacificalos e controlalos, non? Que eran máis temorosos, os militares, os falanxistas ou os gardas civis? Os guardias civiles exercían unhas instruccións dos seus superiores e que despois, por esas, digamos, traballo que facían, eran premiados con diñeiro que se recaudaba para axudar aos fascistas, non? As tropas de Franco. Pois dese diñeiro chegaba o momento en que daban unhas gratificacións aos componentes da Garda Civil para, de alguna forma, telos contentos para que seguisen exercendo esa represión que se cometía, non? Os falangistas salían dentro, o sea, os que participaban nesta represión non é que recibisen prebenda ninguna, sino que se sumaron por pura ideoloxía. Por principios. E algún deles pagou polo que fixo? Pagar, como se dice pagar, ningún foi castigado legalmente. O sea, que puderon ter problemas entre eles, que nos tuveron entre eles, que a xente que foi separada da falanxe con algunha, pero non hubo outro tipo de represión física, non hubo represión física. Luís Lamela, pois moitísimas grazas por pasarse por aquí e abrirnos os ollos. Grazas por acompañarnos unha aperta. Gracias, aperta para vos. Volvemos a entrar agora na prisión da Coruña.
onde estivo case 5 meses encerrada Teresa Albajar, a filla pequena do xornalista e político republicano César Albajar e da irmandiña e galeguista Amparo López Gin. A guerra dividiu a familia e arrancounos para sempre da súa terra, Galicia. Recordaba Galicia con mucha pena. Era como si se lo hubieran robado, como si le hubieran robado el idioma, como si le hubieran robado la patria, como si lo recordaba con mucha pena y soñaba todas las noches, muchas noches soñaba con La Coruña, soñaba que caminaba por la ciudad vieja y se levantaba muy cansada, como si lo hubiera hecho realmente, como si esos paseos que había soñado hubieran sido reales, como si los hubiera hecho de verdad. Y decía que a lo mejor había salido de su cuerpo, su alma había salido de su cuerpo, había hecho todo eso y por eso se levantaba tan cansada. Pero soñaba muy a menudo con su tierra, con Galicia, sí. Quen fala é Elena Martínez Albajar, unha das fillas de Teresa. Cando estourou o conflito, a súa nai tiña 15 anos. Vivía na Coruña cando a súa nai e dous dos seus irmáns, Javier e Ana María. Amparo, a máis bella, traballaba xa en Madrid pro goberno republicano e o pai César acababa de ser nomeado gobernador civil en Soria. Tras o golpe, Teresa e a súa nai reúnense co pai e seguen os pasos do goberno da República. Fueron siguiendo los pasos del gobierno, entonces de Soria fueron a Madrid, de Madrid a Valencia, de Valencia a Barcelona, y estaban en Barcelona cuando entraron las tropas de los mal llamados nacionales, de los sublevados. Entraron y entonces mi madre para entonces tenía 17 años y era una situación completamente angustiosa. Y parece ser que mi madre, según lo que yo tengo entendido, dijo: marchaos, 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 contra mí no tienen nada. Y mis abuelos marcharon, ya se quedó sola en Barcelona y un soldado le preguntó qué hacía allí sola, y creo que volvió en un tren. ¿Y dónde iba a volver? Pues sí, a su casa, a La Coruña. Parece que volvió envuelta en un capote de un soldado cuando pasaba el revisor. Ella, que tenía el pelo cortito, pues se envolvió en el capote y no se dieron cuenta y llegó, volvió a su casa. Creo que allí estaba su hermana Ana María. Mi ciudad se vio envuelta en tiroteos y empezaron a producirse muertes y más muertes sin tregua. Los sublevados fuertemente organizados fueron tomando todas las posiciones. En nuestra casa, tan llena de vida en otros tiempos, reinaba la tristeza, la soledad, mientras nuestros amigos eran fusilados, paseados o permanecían escondidos en lucha, a veces estéril, por salvar sus vidas. Así relata Ana María aqueles anos de guerra nos que estivo soa na Coruña. O seu irmán Javier permaneceu meses agochado nos montes de Carral, aonde chegara tras fuxir dun campo de concentración. Un día, 6 gardas civis petan na porta das irmáns Albajar e levan presa a Teresa ata o cárcere da Coruña. La metieron, pues supongo que por ser hija de quien era, porque no había ninguna otra razón. Case 5 meses estivo Teresa recluída no penal coruñés. Alí coñeceu a Esther Casares, filla de Santiago Casares Quiroga. Me hablaba de las presas que estaban ahí por cualquier otro motivo, ¿no? De gente que conoció, de cosas que hacían. Y una vez que las castigaron por cantar una canción en la que se metían con los carceleros. Somos reclusas y no lo deben de olvidar. No cometimos falta, pues defendemos la verdad. Ellos se venden al traidor y no se paran a pensar que en la vida todo cambia y esto tiene que cambiar. Creo que podían salir un poquitito al patio a que les diera el sol o algo, iban a castigar a todo el mundo. Y ella dijo: no, he sido yo y no podía consentir que castigaran a todo el mundo, ¿no? Por eso.
Tras recuperar a liberdade, Teresa entra a traballar durante un tempo nos laboratorios Orzán. O pouco abandona a cidade e as dúas irmás reúnense cos pais en Francia. Por circunstancias persoais, Teresa vivirá unha temporada en Barcelona e dali regresará a Francia e cos anos instalarase definitivamente en Madrid. Tardou anos en regresar a Galicia. Yo creo que la primera vez que volví a Galicia yo iba con ella y yo tenía ya 10 años. Entonces fue mucho después, mucho después. A súa irmá Amparo non foi quen de volver. Xornalista, escritora e tradutora, viviu uns anos exiliada en Francia desde onde saiu cara a Bos Aires a bordo do Masilia. Dalí trasládase primeiro a México e despois a Nova York e Xenebra, onde se converte na primeira muller galega en traballar como tradutora para as Nacións Unidas. O desgarro que a guerra causou na súa persoa foi tal que nunca regresaría a casa. Estoy unida a Galicia por un sentimiento vegetal. Siento ahí mis raíces. Ese es mi clima, mi aire y mi mar. Esa es mi lluvia y mi hablar. Y me duele Galicia en el alma. Resolverme a ir allá es muy difícil. Además, sigo recordando entrañablemente amigos muertos en las condiciones de aquella famosa época y no los puedo olvidar, ni puedo olvidar lo que hicieron con ellos. Es muy difícil. Fue a parar al final a Argentina. Después estuvo en Nueva York, terminó luego en Ginebra, trabajó en las Naciones Unidas y terminó sus días en la frontera con España, en un sitio desde donde se veía el niño. Desde su casa se veía el niño, pero no era Galicia. Ninguno de los hermanos recuperó Galicia. Amparo, al bajar, faleceu na localidade portuguesa de Monsáu, aos 82 anos, suspirando ata o final pola súa terra, Galicia. Es importante hablar de las cosas, hablar del pasado, hablar de lo que sucedió y de cómo sucedió para evitar que pasen estas cosas. A mí me da un miedo tremendo. Hay gente que pienso que no ve la que se nos puede venir encima. No hay que repetir las cosas malas, no. Tenemos que aprender. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. ...89 anos despois quedan aínda moitas interrogantes sobre a mesa en relación coa represión exercida polos fascistas na zona da Coruña. Algunhas destas interrogantes tenta darlle resposta a Rubén Centeno, investigador da Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica. Que tal, Rubén? Benvido. Hola, que tal? Ti levas moito tempo investigando as fosas franquistas do cemiterio de Santa Amaro, onde se realizaron, alo menos, segundo as túas indagacións, 272 enterramentos clandestinos, non? Sí, bueno, levo aí aproximadamente casi 3 anos fundamentalmente, investigando a través dos, digamos, tomando como base a cifra de nomes e voces, non, que son a xente que está registrada como represaliada na comarcas, que son alrededor de 600. Entón, deses 600 atopamos que efectivamente alrededor de 270 están enterradas en San Amaro. Sabemos cal é o perfil destas persoas? Que datos temos sobre eles? Sí, bueno, maioritariamente son xente moi nova de alrededor de 23, 24 anos. E, bueno, maioritariamente son homes dos bairros da cidade, non? Rapaces moi novos, moi mozos, aínda que logo tamén temos mulleres, non? Temos, en concreto, vamos a ver, temos polo menos a 5 mulleres tamén nos enterramentos clandestinos, non? Está María Bello, hai outra muller que se chama África Madirolas, Antonia Blas, María Otero e Alicia Dorado. Que indicios nos fan pensar que foron enterramentos clandestinos? É dicir, enterramentos que se quixeron agochar por algunha razón. En primeiro hai que dicer que non toda a xente que mataron e que está enterrada no cemiterio foi enterrada de forma clandestina, non? Hai algunha xente que foi enterrada en nicho, pero moi minoritaria, non? A maioría da xente era enterrada en terra. A diferencia dos enterramentos ordinarios, estes enterramentos non teñen ningún tipo de identificación. Son enterramentos onde non hai unha lápida, onde non hai unha cruz, non hai ningún elemento, digamos, que sinalice que nese lugar hai unha ou dúas ou máis persoas enterradas. Non sei se entre os restos que poden estar aí agochados no cemiterio de Santa Amaro podería haber algunha das vítimas da fuxida do Portiño, non? Un deses episodios tan negros da historia da cidade. Sí, no tema da fuxida do Portiño están todos, están prácticamente todos. Temos ao grupo máis numeroso que foi executado o 9 de outubro do 37 e aparece ese mesmo día unha fosa con prácticamente todos os fusilados do Portiño, non?
o que nos permite tamén as cousas é reconstruir, digamos, as distintas matanzas que houve na Coruña, porque entre o 20 de agosto do 36, por exemplo, e xullo do 38, en 2 anos houve 45 matanzas distintas. E houve 45 enterramentos colectivos. Entón, as fosas moitas veces nos permiten facer unha reconstrucción do que foi esa represión, non? Entón, está este grupo de fusilados e logo houve varios afogados do Portiño que en principio estaban desaparecidos, pero tamén descubrimos que hai 2 cadáveres que entran sin identificar e polas datas é moi posible que sexan 2 dos afogados do Portiño, concretamente sería Doldán e outro que só temos as iniciais LCC, non? Hai outro dos afogados do Portiño, Xeneral Pazos, que eu non o localicei no cementerio de San Amaro, o sea que estaría desaparecido. E logo hai unha última persoa destes detidos do Portiño que non é executado, morre na prisión con posterioridade. Manuel Parra Suárez morre de tuberculose, tamén está nun enterramento clandestino en San Amaro. Rubén Centeno leva 3 anos investigando estes enterramentos clandestinos e teño entendido, Rubén, que empezaches a indagar a raíz do caso dun parente teu que tamén foi represaliado, non? Sí, vamos a ver, este era o irmán da miña avó, era presidente do Sindicato de Traballadores do Comercio. A el foi paseado, non executado, non? É dicer, foi, digamos, secuestrado por un grupo de falanxistas e apareceu tiroteado na praia de Bastiagueiro. Entón, o único que sabíamos era a data en que o mataron, o 18 de agosto, e o único documento que tiñamos era o documento, digamos, de función que pon morto por hemorraxia interna, non? Que era, digamos, era o que poñían os franquistas nos certificados de defunción, non? Entón, aí empezou esta investigación, porque eu, ao final, logrei, a través dos libros de Registro do Cemiterio, saber onde estaba este familiar, non? Pero había algo moi raro naquel sitio, non? Cando encontramos o sitio e mirando os libros de registro comprobamos que non só estaba Bernardo Hernández, que era este irmán da miña avó, senón que ese mesmo día e no mesmo lugar enterraran a outras 14 persoas, non? Comprobando quen eran estas persoas, vimos que todas elas foran paseadas en distintos lugares da comarca, non? E os enterraran a todos no mesmo sitio. Era un enterramento clandestino con 15 persoas, non? Entón, se había ese enterramento tan extraordinario aquel día, pois dixen, terá que haber máis. E claro que había máis, había moitos máis. O increíble de todo isto é que a ditadura expirou hai xa case 50 anos e aínda segue habendo familias que non sabe onde están os restos dos seus seres queridos, non? Sí, bueno, isto é tremendo, non? É moi lento. Pois é increíble que teñamos a grandísima maioría das persoas aínda desaparecidas, non? É dicir, no caso de San Amaro, eu tamén teño un familiar, por exemplo, e o que nos parece, impresionante que a día de hoxe, en pleno 2025, persoas que foron asesinadas continúen, digamos, desaparecidas. No caso de San Amaro sabemos algunhas das persoas onde están, non? Pero son, digamos, estamos falando de un crimen de lesa humanidade, é dicir, estamos falando de algo que non é do pasado, porque as fosas do franquismo non son unha cuestión do pasado, son un crimen que, por ser precisamente de desaparición forzada, continúa até o momento presente, porque os corpos continúan desaparecidos tanto para as súas familias como para a sociedade, non? Si, o ano que ven vanse cumprir 90 anos do inicio da guerra, non? Desde o punto de vista dos colectivos memorialistas, cales dirías que son as asignaturas pendentes neste momento? Bueno, eu creo que as asignaturas pendentes son, por unha parte, que haxa unha asunción por parte porque a veces tamén, digamos que só se bota culpa ás institucións, non? Eu creo que as institucións teñen unha responsabilidade, pero hai unha responsabilidade tamén social, non? Eu creo que como sociedade temos que realmente, se nos queremos facer valer ou temos dignidade, temos que comezar digamos, a valorar todo o que foi o pasado, non? E a poñer en cuestión muchas das cousas que se deron como por silenciadas na transición, non? Dicer, non pode ser que en pleno 2025 na cidade da Coruña haxa unhas sepulturas clandestinas con casi 300 persoas, non? E que a sociedade o ignore, non? Eso por unha parte. E logo no tema das institucións, pois evidentemente hai unha cuestión fundamental que é o tema da educación, non? O sea, mentras non se integren os currículos todo este tipo de cuestións, pois esa grande, eu creo que a grande eiva, non? Que hai neste momento. Pois Rubén Centeno, investigador da Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica, moitísimas grazas polo teu traballo, por querer compartilo con nos. Un saúdo. Moitas grazas.
A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. Co gallo do ano Castelao, hoxe queremos aproveitar esta visita que estamos a facer á cidade da Coruña para falar dunha das citas do verán pros amantes da banda deseñada, Viñetas desde o Atlántico, e é que, de algún xeito, tamén Castelao pasará en agosto por ali. O Rianxeiro aparece no cartel de viñetas que deseñou o ilustrador Rubén Rial. Con el falamos sobre Castelao, sobre o seu estilo e tamén sobre a súa capacidade de influencia entre as novas xeracións de ilustradores. Nesta edición do Viñetas vais a facer unha homenaxe polo 75 aniversario da morte do autor. Entón, quería non tanto facer un retrato realista del, senón coller un pouco a imaxe e a estética que ele utiliza nos seus debuxos para representalo tamén a ele. Para a xente que quera empezar a informarse sobre o arte galego, creo que Castelao é un dos puntos de partida para todos. Gústame do que fala nas viñetas, creo que é un retrato moi honesto sobre a visión que ten da Galicia daquela época. Eso tamén creo que é bastante influente, pero para min visualmente as pinturas tuveron máis influencia. Sobre todo para as viñetas en tinta, ten un estilo moi simplificado, con as líneas moi, quer decir, que caen nun sitio con decisión, non parece que sea nada aleatorio, os personajes casi que son como geométricos. En ese sentido, creo que é o que o fai destacar. A Rubén gustalle explicar a historia de Galicia a través dos seus debuxos. No seu traballo atopamos personaxes sobranceiros como Emilia Pardo Bazán ou como o propio Castelao. Empezou hai un tempo a facelo case por casualidade. É algo no que entrei así un pouco de casualidade, facendo un cómic sobre as revoltas irmandiñas. E a partir de aí o feito de empezar a investigar e a documentarme sobre ese aspecto dos irmandiños, entroume o vicio un pouco por encontrar esa atitude a hora de representar o pasado das personaxes ou os escenarios, paisaxes. Non sei, pouco a pouco fui entrando ese gusto pola historia. Este verán, o cartel de viñetas levará o seu selo. Pois ata aquí chegamos. Grazas a todos e todas polas vosas historias e por compartilas connosco. No vindeiro capítulo, monográfico sobre Castelao. É un home que loita contra a injustiza. É dicir, é un home que cando fai os seus dibuixos está a favor de que teñan voz os excluídos, de poñerlle rostro aos excluídos. E toda esa xente que é mayoritaria poda decidir libremente como demócratas o que queren facer das súas vidas. A autonomía hoxe, tal como a temos, sería históricamente inconcebible sin o esforzo de Castelao na súa xeración e do Partido Galeguista. É imprescindible ollar Castelao de un xeito unitario e non cabe facermos aí escisionismo de ningún tipo. Castelao, nos momentos da guerra española, fai eses álbums que son de un realismo como non houbo no mundo. Cando a min a produtora me propuxo escribir algo sobre Castelao, eu tuve unha sensación de decir, bueno, pues vamos ver que versión podíamos dar dun home cunha biografía tan enorme e tan inabarcable nunha película. Ela, xa con máis de 80 anos, viaxe a Galicia para intentar que eses cadros fiquen no Museo de Pontevedra, como era desexo do seu home, non? E ela é cando di que loitará como unha leoa se fai falta para que a él se lle cumpra ese desexo de que as cousas fiquen no museo. Sen Virxinia, o Museo de Pontevedra non tería tanta obra de Castelao como ten. Virxinia súmase a isto, non? Quero decir, non é unha espectadora, non? Senón que acompaña neste camiño, non? O momento máis crítico é cando se cambia o recorrido e se lle furta a xente poder facer, por así decirlo, a homenaxe pasando por diante.
cambian o recorrido dunha rúa para outra, e aí é onde se produce a carga policial máis forte, non? E eu creo que é máis o temor ao popular que outra cousa, non? Xa sabes que podes atoparnos en Spotify, iBooks ou YouTube, ou tamén a través das redes sociais. Ata cando queiras. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.